Estamos agora en Old Sarum, un asentamento na Salisbury Plain, a llanura, na gran chaira de Salisbury, que mostra a continuidade entre o uso dos lugares habitacionais dende o Neolítico, pasando por todas as épocas ata os nosos días. Trátase de un formidable forte, unha formidable estrutura realizada mediante a transformación dunha colina natural nunha outra moito máis defendible, mediante unha serie de zanxas prodixiosas, un traballo enorme como temos visto en algún outro exemplo durante esta viaxe, e logo protexida todavía máis dos posibles atacantes e das posibles forzas inimigas mediante uns extraordinarios parapetos feitos prácticamente de sílex, embutido nunha argamasa de calcaria. Old Sarum, basicamente, nos nosos días ten a fasquía dun Hillfort que ten uns antecedentes neolíticos ben contrastados pola arqueoloxía. Despois, tuvo unha continuidade durante a Idade do Ferro, durante a Idade Media, chegouse a construir unha catedral, a planta está aínda á vista, e foi o lugar orixinal do nacemento da cidade de Salisbury. Old Sarum, na llanura de Salisbury, o berce da propia cidade de Salisbury, é un dos exemplos máis extraordinarios de Hillfort, con grandes fortificacións, con grandes parapetos, como temos visto. Pero hai outros diferentes e agora dirixímonos aló.